Minutos agora para acercarnos ata o Concello de Pereiro de Aguiar. Saudamos a Luisa Bravo, que é a voceira do Partido Socialista. Hola, que tal? Moi boas. Hola, moi bons días. Moi bo día. Imos a falar de temas de actualidade, neste caso dende a visión, como digo, do Partido Socialista. Por un lado, vos queredes falar desa piscina municipal que abriu o día 1 de xullo. A voso entender, sería preciso incluso que abrira antes, non? Efectivamente, nós xa levamos varios anos reclamando que a piscina municipal tanto abra un pouco antes como peche tamén un pouco despois, non? Concretamente, pois pedimos dende o 15 de xuño ata o 15 de setembro, que ademais pois coincide un pouco co período vacacional dos rapaces. Bueno, pois de momento síguese a abrir en xullo. Bueno, pois é un atraso que nos quita moitos días. Tivemos esta ola de calor, ademais, a finales de xuño, que se perderon eses días de ocio por parte dos rapaces e da veciñanza. Bueno, pois imos a seguir loitando a ver se conseguimos que algún ano abranse as piscinas antes e pénsese despois. Isto por un lado. Tamén falamos dese novo aparcadoiro de Monterrey que actualmente vos criticades, e unhas planadas en sombras e sen moito máis. Non sei se habería máis posibilidades de mellorar este espazo. Sí, efectivamente, bueno, pois o tema do aparcadoiro de Monterrey xa é un tema que ven de atrás, controvertido. O noso grupo sempre se inclinou, non, porque o aparcadoiro se situase pois noutros terreos, non? Bueno, actualmente pois se fixeron con ese terreo. O problema que vemos agora é que é totalmente unha esplanada, non hai ninguna sombra, e, bueno, de momento tampouco se vislumbra ningún proxecto, non, de que eso se vai a arranxar, polo menos en breve, non? Entón, pois, imagínate, nun parque acuático, en pleno verao, as temperaturas que hai, bueno, pois eso é lamentable, non, como está ese aparcadoiro, que, repito, que non é ni un aparcadoiro, é unha esplanada, non? Bueno, pois isto é un tema que nos preocupa moito e que preocupa moito tamén os usuarios do parque acuático, non? Porque chegan os coches e, bueno, eso están unhas temperaturas tremendas. Falamos, un tema que preocupa moito a cidadanía, non só neste concello, o tema da maleza. Vos pensades que ten que haber un plan de desbroce ben organizado, con esa dotación, non, ao concello para poder leválo a cabo? Efectivamente, nos pedimos un plan de desbroce, un plan que este ben redactado, que este organizado, porque, claro, chega un momento que, bueno, isto é tremendo, non? Hai zonas que é totalmente maleza, cunetas que non se ve, co perigo, non, que iso conleva, non, na conducción. Claro, no tema do desbroce entendemos tamén que é un tema complexo, non? Que o noso concello é un concello moi amplio, non? Ten moita superficie, e que, bueno, chegar a todos os puntos nun tempo récord, pois é difícil, non? Pero que non pode ser que a estas alturas estén moitos povos, moitos núcleos rurais, que eu penso que ninguna vez ha pasado unha desbrozadora por aí, non? Isto é unha queixa, pois, tremenda dos veciños, non? E, bueno, pois imos a loitar porque se faga ese plan de desbroce. Fai pouco, incluso no pleno dos orzamentos, pois pedimos que se incluíra nos orzamentos, non? Un plan específico de desbroce, con todos os custos, con un itinerario. Bueno, pois a ver se o conseguimos tamén algún ano destes. De momento non. Claro, porque é un tema que preocupa moito aos veciños, non? O tema, aí están os incendios todos os anos, é importante ter os lugares ben limpos, non? Efectivamente, aquí temos algúns núcleos de poboación que, bueno, son moi propensos aos incendios, non? Tibia, Sabadelle, Vilariño, pois son sitios que todos os anos teñen moito risco de incendio e que ten habido incendios moi graves. Outro tema que plantexades, falades dese retraso na aprobación dos orzamentos que este ano non se levaron a cabo ata ben entrado o mes de xuño en pleno ordinario. Efectivamente, bueno, pois isto é unha cousa que tamén nos preocupa, non? Que últimamente estamos vendo que os plenos pois retrasase moito, os orzamentos, xa decimos, é o primer ano no que aprobamos os orzamentos tan tarde, non? A mediados de ano, non? Bueno, pois isto é un pouco, pensamos que é un pouco unha situación un pouco grave, non? Sabemos que o noso alcalde pois é o presidente da Deputación, ten moitos cargos, ten moitos traballos,
e pensamos desde o noso grupo que se está a olvidar o tema municipal, non? Que están prevalecendo pois a Diputación e outras cousas agora, incluso a nivel nacional, está a olvidar un pouco o Concello, non? Parece que o Concello de Pereiro pois é o último, non? Isto, dende logo, non o vamos a permitir. Por último, falamos dese Consello Municipal de Deportes. Cal sería o seu estado agora mesmo? Bueno, pois o estado agora mesmo que non existe, non? Na pasada legislatura aprobouse a creación deste Consello Municipal de Deportes, foi ademais unha proposta do grupo de goberno, do propio PP, que todos os grupos aprobamos por unanimidade, non? Porque é certo que o tema do deporte está a medrar moito no Pereiro, non? Somos moitos habitantes, o tema do deporte está a medrar moitísimo, non só hai fútbol, sino que hai moitísimas actividades, o pabellón que temos, o pabellón municipal xa se nos queda pequeno, non? Entón, bueno, pois todos estivemos de acordo en facer un Consello Municipal de Deportes e desde ali xestionar o deporte, non? Xa digo, isto foi na pasada legislatura, xa estamos a mitade desta nova legislatura, e, bueno, pois de momento este Consello sigue sin constituirse, bueno, nos preguntado varias veces, dansenos largas, bueno, pois é outra destas promesas, bueno, destas mocións con moito bombo que se aproban, que todos já estamos a favor, que hai unanimidade, pero que logo non se levan á práctica, non? É un pouco enlazando tamén co que falábamos antes, non? Parece que últimamente por parte do alcalde, pois como que o Concello de Pereiro está quedando no segundo plano, non? Que se adica antes pois a Diputación, outras institucións, e o Concello queda no segundo plano, co perjuízo que isto conleva para os nosos veciños, non? Para a nosa veciñanza. Moi ben, Luisa Bravo, voceira do Partido Socialista no Concello de Pereiro. Algo máis? Pois non, eu penso que de momento estes son os temas máis importantes na zona que estamos, non? No verán, este tema dos desbroces, das piscinas, é un pouquiño, pois, agora mesmo a actualidade do Pereiro, non? De acordo, pois nada, falamos. Un saúdo, boa xornada. Igualmente, moitísimas grazas. De Caloguiño, gracias.